Satisfacción en Noia ante o anuncio da demarcación de costas de que o próximo luns retomará as obras de remodelación da fachada marítima. Os traballos tiveron que ser paralizados en agosto ante a aparición dunha serie de redes soterradas de telefonía, electricidade e auga, que foi preciso reubicar, polo que se procedeu ao modificado do proxecto inicial. É unha actuación que xeneraba determinadas suspicacias ou comentarios por parte de determinados veciños que non entendían pois cales eran os motivos dese retraso ou desa tardanza a hora de concluir as obras. Esa tardanza viña determinada porque é unha obra que depende de costas do Estado, que tiña que ser aprobado necesariamente ese proxecto modificado, e en canto estuvo aprobado e estuvo a consignación orzamentaria por parte do Ministerio, pois se retoman as mesmas e, digamos, o que está facendo o Concello é participando e mantendo distintas reunións para causar os menores trastornos posibles no tráfico e para que as obras se podan executar na maior brevidade posible. Os traballos, que poderían concluir nun prazo de 4 meses, contemplan a ampliación da rotonda do campo de Noia, que conecta os malecóns de Gasset e Cadarso, así como a construción dunha pasarela peonil elevada, que incrementará a seguridade para os viandantes. Uns traballos que conlevarán cambios importantes na circulación da zona. Para poder colocar a pasarela no malecón de Gasset, se xa necesario cortar un dos carrís de circulación nese malecón, de maneira que quedaría un só carril de circulación, e para poder executar e rematar as obras da glorieta e colocar as canalizacións correspondentes que van a través da ponte do campo de Noia, pois tamén é necesario cortar un carril no malecón de Cadarso. Deste xeito, o tráfico circularía en sentido entrada a través do malecón de Cadarso e en sentido saída hacia a ponte do campo de Noia a través do malecón de Gasset. O investimento para a súa execución supera €1 millón.